O presidente do Colexio de Médicos de Pontevedra dimite como presidente do Consello Galego de Colexios Médicos. Segundo explicou Isidro Lago, a decisión enmárcase nas tensións entre o órgano pontevedrés e a Consellería de Sanidade. Vamos a ver, la dimisión viene porque es contradictorio que yo sea presidente del Colegio Médico, que tenga una postura desde el Colegio Médico de Pontevedra y que a la vez sea presidente del Consejo Galego y tenga que hablar con él sí o sí. Entonces me parece que esa dualidad yo no la tengo, no puedo disociarme en dos personas de una manera o de otra. Y entonces creo que mi postura es con mi colegio, por supuesto. A tensión entre as dúas partes empeorou tras a reunión entre o Consello Galego de Colexios Médicos e o presidente da Xunta, acompañado polo conselleiro, o 29 de novembro. O 21 de decembro, o pleno da Xunta Directiva do Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra ratificaba por unanimidade a decisión de manter rotas as relacións co departamento de Julio Comesaña. El consellero logró hacer de una productiva y cordial reunión con el presidente de la Xunta un fiasco personal. Pensamos que las respuestas que tenemos por parte del consellero son ineficaces, ineficientes y con algunas falsedades, entre comillas, porque estamos viendo desde nuestro punto de vista, y desleales en muchos aspectos. Y para nosotros existe dos realidades. La realidad que vive la consellería con su equipo y la que nosotros vemos con los pacientes, que es completamente diferente. Lago insistiu en que neste encontro o Consello Galego non reclamou o peche de algúns puntos de atención continuada, como asegurou o conselleiro na rolda de prensa posterior. Tamén criticou a pouca claridade de Sanidade sobre as competencias médicas. Esto es como si queremos dar un curso de 2 horas a una enfermera para que, perdón, una azafata para que pilote un avión. Aquí prima la seguridad del paciente. Y si es una azafata, prima la seguridad del pasajero. ¿Ustedes irían tranquilos en un avión que pilota la azafata? Aunque tenga el contrato o la colocación o la información que recibe de la base o no. Así as cousas, dende o Colexio de Médicos de Pontevedra aseguran que as relacións continúan abertas cos xestores das áreas sanitarias da provincia.